Dalle que dalle dedícase a gestionar un espacio de coworking e a fomentar o emprendemento na zona, facer cursos de desarrollo local, de xestión cultural. Somos multidisciplinares, porque é unha forma de traballar, de compartir experiencias, sinerxias, traballar en conxunto, en cooperativa, pois dá moitas máis oportunidades. O proxecto que máis destacado que levamos hasta agora, que é un proxecto de emprendemento que se chama Emprende VGA. Dependendo dos coworkers que hai, eles tamén propoñen actividades. Facemos máis temas de salud, de coaching, de psicología, tamén facemos difusión na página web de toda a xente que está aquí traballando, de todos os profesionais. Non é complicado emprender, que eu animo a xente a que busque formas cooperativas e colaborativas para que poñan a súa idea en marcha.